Ben, presento unha emenda á totalidade para a devolución deste proxecto de lei, porque considero que é un auténtico enguedello normativo que modifica ao menos 19 leis de materias dispares sen outra conexión que as desesperadas urxencias electorais do Partido Popular. Modifica en concreto a Lei 1995 de modernización das explotacións agrarias, a Lei de Taxas, Precios e Exencións Reguladoras da Comunidade Autónoma, a Lei de Emprego Público de Galiza, recén aprobada, a Lei de Vivenda de Galiza, a Lei de Augas de Galiza, a Lei de Cofradía de Pescadores, a Lei de Deporte, a Lei de Turismo, a Lei de Servicios Sociais, a Lei de Subvencións de Galiza, a Lei das Cámaras de Comercio, a Lei do Comercio Interior, a Lei do Fomento de Investigación e Innovación de Galiza, a Lei de Promoción e Defensa da Calidade Alimentaria, a Lei de Montes, o texto refundido da Lei de Réximen Financeiro Orzamentario, a Lei Reguladora da Administración Local, a Lei de Medidas Temporais en materia de emprego público e a Lei de Medios Públicos de Comunicación Audiovisual como mínimo. O tratarse dunha lei de acompañamento tramitada en paralelo cos orzamentos e polo procedimento de urxencia fai de todo imposible afondar nas materias que abrangue con grave mingua da transparencia no labor legislativo e furtando a participación dos órganos e institucións concernidos por razón de materia obxeto da lei. É dicir, do que acabamos de falar do proxecto de lei anterior transparencia, dende logo non entra nestes orzamentos a transparencia, pero tampouco a participación cidadá, nin siquiera a participación do propio Parlamento. A modificación do IRPF establece uns tramos inxustos que seguen a beneficiar a quen máis gaña. Deberían complementarse con máis tramos onde as rendas menores tivesen un tipo máis reducido e as rendas máis altas tipos máis elevados. Desiento que se cumpra o principio de solidaridade e se garanta a continuidade e calidade dos servicios públicos. A mesma injustiza no reparto das cargas fiscais pode se deducir das deduccións por adquisición de vivenda habitual, onde se aplica unha deducción do 95% as vivendas de máis de 300.000 euros e ademais quedan excluídas pola lei as parellas de feito, referirse só aos cónxuses. Estando máis que demostrado que a solución pasa por acceso a vivenda, para o acceso á vivenda pasa pola promoción da vivenda en alugueiro, non se contemplan beneficios fiscais para as persoas que vivan baixo este réximen. Na modificación da Lei 9/2010 de Augas de Galiza en relación ao canon da auga, considero que debería terse aproveitado para garantir o acceso á exención do canon aos fogares coa renda máis baixa e os que se topen en risco ou situación de exclusión social. Calcúlase que en Galiza hai unhas 8.000 familias que por pertencer a algún dos grupos, a algúns destos sectores, terían dereito á exención do canon, pero a realidade é que só 638 fogares galegos, según a propia Consellería de Medio Ambiente, beneficianse actualmente desta exención do canon. Máis de 7.300 fogares están pagando de media 50 euros anuais máis no recibo da auga por non solicitar a exención a que teñen dereito, situación que non se daría de aplicarse a exención de oficio por parte da Administración. Os intereses do Goberno quedan claros tamén no artigo 32, no que considera infracción leve o incumplimento por parte das compañías eléctricas de realizar unha lectura de non realizar a lectura en base a consumos reais sin considerar o prexuicio que causa as persoas consumidoras que en moitos casos pode levar o corte de suministro. Sen embargo, non se contempla tampouco ninguna medida para garantir o acceso á enerxía de todas as familias, sendo, sen embargo, esta fundamental para a saúde e o benestar básico das persoas. Na modificación da Lei 4/2013 de transporte público de persoas en vehículos de turismo en Galiza, non se ten en conta as transmisións intervivos para casos de invalidez sobre vida, viva, vida ou outras situacións sociais de emerxencia.
Eu creo que se deberían de ter en conta falando de dependencia e de dereitos das persoas dependentes. Na modificación da Lei 7/2012 de Montes de Galiza desprotexe os terreos forestais e non se ten en conta como vinculantes informes das organizacións sociais en canto o beneficio ou valor social dos montes. En relación ao solo rústico, a modificación das disposicións en materia de tributos cedidos polo Estado establece deduccións ás transmisións do solo rústico e agrupacións de predios é ambigua e non establece cando poderán ou non poderán aplicarse ditas deduccións. Xa que no texto di poderán aplicarse deduccións ata o 100%, pero non se aclara en que, con que criterios se poderán ou non se poderán aplicar ditas deduccións. Na modificación da Lei de Réximen Financiero e Orzamentario de Galiza esquécese da transparencia. Outra vez volvemos ao debate que acabamos de ter. Debería incluir os mecanismos para garantir a participación cidadana, planificación económica e xerarquización dos actos de goberno recollidos no plan estratégico de goberno, así como os instrumentos para o seguimento do mesmo. Modifícase tamén a Lei 5/1997, reguladora da Administración Local de Galiza, establecendo medidas de fomento para a fusión dos municipios, que non concreta como se resolverán problemas derivados da fusión, deixando na indefinición cuestións tan importantes como a elaboración dunha nova RPT, da que non se fala de ningún acordo coa representación sindical, dá a entender que o arreglará a propia administración sin contar coa representación sindical ou na redacción do PSOE. Ademais, non se establecen casualidades, se abre a posibilidade de asignar servicios municipais obrigatorios que debería prestar os concellos, o concello resultante da fusión, á deputación, no canto de apoyar a asunción polo concello. Siguen vostedes apostando por retirar competencias aos concellos e que estas sexan asumidas pola deputación. Non ten ningún sentido fusionar concellos para crear un concello maior con máis capacidade de xestión para que despois os servizos básicos esenciais os preste a deputación. Dende logo, unha auténtica trampa legislativa que nos introducen aquí. Tampouco se justifica a prioridade dos concellos resultantes da fusión na asignación de subvencións finalistas nin a posibilidade de condenar débedas dos municipios fusionados. A modificación da Lei 6/2001 da adecuación da normativa da Comunidade Autónoma de Galiza volve a establecer criterios contrarios aos intereses dos traballadores e traballadoras públicos a considerar negativo o silencio administrativo en materia de solicitudes ou reclamacións que impliquen efectos económicos, é dicir, a indefensión dos traballadores e dos traballadoras públicas ante descontos nas súas nóminas ou desacordos coas súas percepcións económicas. Ao amparo do debate dos orzamentos e no medio das medidas de propaganda electoral que contén este proxecto de lei, o Partido Popular trata de agochar reformas legais como no que afecta a Lei 9/2001 de Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galiza, que intenta blindar a continuidade sine die do actual director xeral da Corporación de Radio Televisión de Galiza. Evidentemente, esta medida ven a incidir na desesperación do Partido Popular por garantirse o control da Radio Televisión de Galiza na vindeira legislatura, tale como se reflicte no texto como no trato que se deu ao debate do Estatuto Marco da Corporación da Radio Televisión de Galiza, da que tamén falaremos neste pleno. Aínda estas alturas do período de sesións, as modificacións legais favorables ás galegas e galegos que introduce o Partido Popular polas ausencias electorais poden ser abordadas sin atrasar un día os seus efectos mediante a correspondente lei de reforma permitindo afondar no debate de cada unha das materias. Dentro destas materias electoralistas está, por exemplo, a disposición transitoria segunda, xa que as modificacións contempladas son obrigatorias por lei, tratando ou tratarse de dereitos
inherentes a maternidade e paternidade. En canto ao dereito á flexibilidade horaria do persoal ao servicio da administración, en caso de nulidade, separación ou divorcio, constitúe un recoñecemento de dereito que, sen embargo, esquece especificar que dito dereito será tamén aplicable ás parellas de feito. Ademais, este proxecto de lei mantén os recortes aos traballadores e traballadoras públicos establecidos na Lei 1/2012 de medidas temporais de emprego público nun momento no que o propio goberno alardea de recuperación económica e rebaixas nos impostos directos. Pérdese unha oportunidade de non incluir no artigo 23 a reclamación de competencias en materia de protección de persoas e bens e mantemento da orde pública, facendo simplemente referencia a que non é competencia da Xunta de Galiza. Dende logo, un desinterés absoluto por gobernar. Eu xa non digo que, como en Cataluña, vostedes pidan a independencia, pero que polo menos pidan competencias para poder gobernar é o mínimo que podería facer un goberno que, ademais, fai constar nun proxecto de lei que carece de competencias para actuar en algo tan importante como é a protección das persoas, os bens e o mantemento da orden pública. Tamén esquece o proxecto de lei para establecer melloras para atención de menores en centros de internamento, cuxas deficiencias foron obxecto dun informe do Valedor do Pobo. Asemesmo, chama a atención que non se inclúa ningún artigo específico a medidas de apoio á loita contra a violencia de xénero. Segundo datos do Consello do Poder Judicial, correspondentes ao segundo trimestre de ano, en Galicia hai 1.975 asuntos penais pendentes relacionados coa violencia machista. Situación provocada pola enorme carga de traballo dos xulgados galegos no que a violencia contra as mulleres refírese. Así, as resolucións poden demorarse meses e as ordes de protección en ocasións non chegan a tempo, como temos tristemente comprobado. Unha carga de traballo que en Vigo, por exemplo, traduce en que cada policía asignado a loita contra a violencia machista ten o seu cargo ao redor de 100 mulleres. Ou en Lugo, onde a cargo da violencia machista só hai un inspector e 3 axentes. Como pode un policía protexer a 100 mulleres? E que eso non conste para nada en ninguna das medidas desta lei, realmente di moito do o valor da importancia que lle dá o goberno á vida das mulleres e á loita contra a violencia de xénero. Pero tamén dá moito que decir do interés que ten o goberno por chegar á igualdade real de dereitos entre homes e mulleres. A área metropolitana da Coruña tamén ten deficiencias deste tipo, xa que é a única que conta con unha unidade especializada, pero que só hai 2 persoas para leválas e atendas a 8 concellos. En resumo, este proxecto de lei de medidas fiscais establece unha fiscalidade insusta e esquécese no momento da tan rendida recuperación económica de ditar medidas destinadas a garantir os dereitos das e dos menores, así como outras orientadas á protección e tutela de menores en risco ou en desamparo. Actuacións encamiñadas a lograr a igualdade efectiva de dereitos e deberes entre homes e mulleres, así como medidas concretas para a protección das mulleres vítimas de violencia de xénero e dos seus fillos e fillas, os que se lles considera tamén vítimas da violencia machista. Faltanlle medidas destinadas a paliar a pobreza enerxética e a garantir o acceso universal á enerxía. A enerxía mínima necesaria para dotar as familias e fogares dunhas condicións de vida dignas. Faltalle medidas de participación da cidadanía e transparencia na xestión pública. Faltalle, sigue mantendo os recortes dos dereitos aos traballadores e traballadoras públicas. E sigue insistindo nunha fiscalidade regresiva que beneficia as grandes fortunas e prexudica as persoas máis vulnerables, fundamentalmente porque a modificación do IRPF, a que realmente vai beneficiar é as grandes fortunas e as persoas con máis con salarios máis altos, e sin embargo se manteñen todas as cargas de impostos indirectos que eso sí os pagamos todos indistintamente dos ingresos da unidade familiar. Polo tanto, solicito a devolución deste proxecto de lei e que se teñan en conta todas estas medidas que van en beneficio da maioría social e non tratan de esconder información aos galegos e as galegas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.